Sabías que non tes que recoller os aguacates do árbol hasta que che fagan falta, porque o árbol é capaz a mantelos en estado latente verde porque non lle, digamos que lle fai facer un metabolismo moi lento que nos deixa madurar, digamos, como inmediatamente, non? Está continuamente dándolle como un tipo de hormonas moi baixas en etileno, que é o que fai que maduren as frutas. E cando arrancamos, tan pronto como arrancamos, vou coller un máis grande. Tan pronto como os arrancamos, deixan de recibir esa señal, digamos, ou esas hormonas do árbol e empezan a ter un metabolismo máis rápido, porque é unha fruta climatérica, e iso significa que madura sin estar pegada ao árbol á nai. Así que, se tendes aguacates, non os quitedes do árbol hasta que vos fagan falta. Collédelos así verdes, deixádelos no fruteiro durante 4 ou 5 días, e xa vos maduran e estarán listos para comer. Pero no árbol vanse a aguantar moitísimos meses, e se os colledes vamos a madurar todos á xunta e non vades a poder aproveitalos.